Neste vídeo comeza a explicación dos temas da materia Métodos cuantitativos e Introdución á econometría. Esta é unha materia que chega xa cando os estudantes tendes unha formación básica en estatística. Tendes nocións de inferencia estadística, de cálculo de probabilidade e de estadística descriptiva. Por lo tanto, o interés que vai ter esta materia será a de amosar como se aplica eso realmente cando temos datos. Vai ser un enfoque que partirá do momento no que xa temos os datos conseguidos e empezamos a traballar con eles. Temos os datos, preparámoslos para a análise, facemos análises descriptivos para coñecer como son e rematamos aplicando distintos métodos e distintas técnicas. Eso será a idea que se intentará transmitir durante todo este cuatrimestre. A forma de traballar con datos desde o momento nos que se collen, que tipos de datos son e algunhas cosas que se poden aplicar. Eso é a filosofía que nos marcamos a hora de preparar esta asignatura. Entón, comenzamos repasando os tipos de datos aos que nos encontramos. De forma simple, reducimos a dos grandes grupos: datos cuantitativos, numéricos, e datos cualitativos, non numéricos. Os datos cuantitativos poden ser separados según as súas características en datos discretos e datos continuos. Continuos, pois intervalos. Podese decir que entre dous datos calquera que sean continuos sempre podremos atopar algún dato entre eles, mentres que discretos pode haber casos nos que non, entre 4 e 5 podemos non ter ningún valor. Entón, isto é simplemente repaso. Tamén, como datos cuantitativos, outra clasificación en función de se ven afectados polo momento no que se produciron ou non, de que teñamos series de tempo cando son datos que se ven afectados polo período no que se producen, ou datos transversais cando non se ven afectados, cando son todos no mesmo período de tempo ou simplemente non nos interesa esa información. Asimismo, existen datos de panel, que é unha combinación desde dos tipos de datos. Son datos que en cada período de tempo tomamos unha colección deles e, ademais, cada un deles pertenece a unha serie de tempo. Sería, por exemplo, a taxa de paro por comunidades autónomas. A taxa de paro en cada comunidade autónoma é unha serie de tempo, pero temos 17 valores en cada mes. Por lo tanto, teníamos un panel de datos, son datos de panel. Para estes datos, para os datos cuantitativos, imoslle dedicar a maior parte desta materia. De feito, é o que se dedica a maior parte da estatística en economía, posto que se tende a traballar máis con datos numéricos que cualitativos. Entón, en particular, teríamos este primeiro tema, despois os temas de econometría e o tema quinto de analizar a varianza con estes tipos de datos, tanto discretos como continuos, mentres que deixamos un tema para ver como métodos para traballar ou técnicas para traballar con series de tempo, que sería o sexto. No caso de datos cualitativos, datos que non son numéricos, tamén podemos facer clasificacións, por exemplo, nominais e ordinais. Ordinais son aquelas que ten sentido para eles unha certa ordenación, mentres que nominais non se poden ordenar, ou polo menos non temos unha ordenación clara que teña sentido común. Ademais, podemos separarlos en dicotómicos e multinómicos. Dicotómicos só teñen dous resultados posibles: 0 e 1, home e muller, probar, suspender, ganar, perder, mentres que multinómicos poden ter varios. Pode ser nivel de ingresos, pode ser tipo de ocupación, calquera que teña máis de dous resultados posibles.
Este tipo de datos son tremendamente habituales en las ocupacións do mundo real, no que o análise económica aparecen con moito menos frecuencia, de aí que non se trate falar tanto deles, pero aínda así teñen moito interés cando se traballa con análise de datos en xeral. Para este tipo de datos temos un tema, o tema 2, no que se explicará como traballar con eles. Nos dous casos, nos dos tipos de datos, a idea a transmitir é que no momento dado temos os datos, sean dun tipo, sean doutro ou dos dous. Comenzamos con análise descriptiva para ver como son as variables que información nos transmiten, correxemos os erros que atopamos nos datos, depurámolos, preparámolos e despois pasamos a facer a análise, a aplicar diferentes técnicas que se verán: regresións, análise da varianza, técnica de serie de tempo e técnicas, por exemplo, na serie de correspondencias para os métodos cualitativos e medidas de asociación. Entonces eso implicaría as actividades que se fan cando se analizan datos. Aquí aparecen algo máis especificadas esas etapas. Calquera análise de datos parte dunha etapa previa, que é o deseño do traballo e a elaboración de obxectivos. Non necesariamente é estadística. Sin embargo, coñecementos de estadística axudan a ter claro cales poden ser os obxectivos e a facer o diseño, para facer un diseño correcto. De todas formas, isto sería algo máis asociado a xente que non é de estadística, por exemplo, a economistas, por exemplo, a un encargado nunha organización que non necesariamente van traballar na parte estadística, pero que sí deben ter coñecementos estadísticos para facer un bo deseño, porque a calidad que se faga despois tamén depende dos obxectivos que se marquen. Unha vez que temos deseñado o que queremos, empeza xa coa parte da estadística. Primeiro, recollida e obtención de datos, do que non falaremos nesta materia, e unha vez que temos os datos, limpar, preparar e organizar. Os datos reais son complexos, soen ter cantidade de problemas, ás veces faltan, ás veces se incluen erros, ás veces as variables que temos non eran as que queríamos, pero podemos obtelas a partir do que coñecemos, etc, etc. Cantidad de circunstancias que implica que non chega a conter os datos, despois hai que traballalos, observalos para poder usalos na análise, limpar erros, crear variables, simplificalos, etc, etc. Unha vez que temos xa os datos preparados para análise, un primeiro paso é coñecelos a nivel básico. Análise descriptiva, cálculo de parámetros. Isto corresponderíase co que se ve sobre todo en estadística descriptiva. Implicaría tamén algúns tipos de contrastes, por exemplo, contrastes de distribución, que tipo de distribución son os parámetros, etc, etc. O obxectivo é ter unha idea do que temos entre mans, de que é o que estamos a manexar. Neste momento podemos encontrar máis problemas e máis situacións a solucionar antes de pasar ao paso estadístico definitivo: construir modelos, aplicar técnicas complexas que nos permiten sacar máis información do que pode ser unha medida aritmética ou unha varianza, e facer inferencia. En resumidas contas, aplicar técnicas complexas que nos permiten sacar conclusións estadísticas. Finalmente, digamos que aquí acaba a parte estadística, pero ven a seguinte parte: os resultados hai nos que analizar. Hai que analizalos como algo máis alá da estadística. A estadística pode dar calquera tipo de resultado. Pode decir, por exemplo, que a inflación pode vir influída pola temperatura do ano ou do mes. Alguén ten feito esta análise como unha aplicación práctica. Ten sentido? Non.
non se hai que creer os resultados da estadística hasta que se comproban, hasta que se fai un análise desde o punto de vista da técnica ou da ciencia que encarga esos resultados. A persona que os encarga ten coñecementos dun ámbito distinto da estadística, usa a estadística pero para mellorar os coñecementos noutra área. De aí que é necesario revisalos e analizalos. Un paso máis, aunque isto corresponde bastante máis ao mundo moderno, é comunicalo. Hai que contar os resultados. Unha vez que se chegan ás conclusións, hai que transmitilos. Se traballas nunha empresa, podes necesitar transmitilos aos clientes ou ao xefe. Se eres investigador, podes transmitilos nun congreso. Eso tamén forma parte do proceso final no traballo. E tamén se considera que cada vez está máis dentro do que é o concepto global de análise de datos. Algo que agora se chama data science, ciencia de datos. Isto é unha forma de resumir o que vos acabo de contar. Isto é un diagrama bastante habitual cando se fala de análise de datos. Pensade que o que se chama data science hai unha titulación nova na Coruña, na nosa universidade, para que vexades hasta que estemos están dando importancia. A idea mesmo que vos acabo de comentar: obter os datos, import, eses datos hai que preparalos, crear estruturas homoxéneas, correxir fallos, crear novas variables, etc. etc. Facer transformacións, analizalos visualmente, o sea, ver as características que teñen, e unha vez que se teñen, crear un modelo, comprobar se ese modelo funciona, e se non volver a transformar os datos hasta que se consigue un resultado apropiado. Unha vez que se ten o resultado, hai que transmitilo. Sería a parte final dos pasos que comentei neste diapositiva. Isto encaixaría máis dentro do que é o esquema, ou é máis cercano ao esquema clásico de análise de datos da estadística. Isto parece ser máis o esquema actual, o esquema que se está contando actualmente. De todas formas, están relacionados. Diseño e elaboración sería previo a isto, pero recollida de datos é import. Preparación, TD e transform. Análisis descriptiva, cálculo de parámetros, sería visualización. Aquí neste diagrama danlle máis importancia a representación gráfica, pero aquí podes incluir tamén cálculo de parámetros, medias, varianzas, todo axuda a coñecer como son os datos. E modelizar sería a parte final estadística neste traballo. Neste esquema volvese a, se os resultados non son satisfactorios ou se encontran problemas, esa información axuda a organizar de novo os datos e a preparalos, e repítese o proceso. Finalmente, comunicar sería a parte final nestes resultados, que aquí incluín separado estas partes, incluínas dentro deste esquema no modelo. Resumindo, que vos debe quedar deste diagrama e desta forma de traballar? Primeiro, recoñense os datos, revísanse, límpanse, prepáranse para poñeros en condicións de traballar con eles. Despois analízanse de forma descriptiva, gráficas, parámetros, e finalmente construense un modelo con eles. Se o modelo é útil, se supera o análise da área que o encargou ao inicio, o sea, se é correcto, se nos proporciona cousas, rematamos. Se non, podemos necesitar volver a transformar, etc. etc. Cando temos, hai que comunicar os resultados. Hai que usar o que sabemos de, por exemplo, de gráficas para contar o que acabamos de conseguir. Unha vez feita a descripción das distintas etapas que hai na análise de datos, que se poden presentar na análise de datos, vamos pararnos en algunha delas. Vamos partir da base de que xa temos os datos. Vou comentar neste tema
a preparación e a limpeza dos datos, que operacións son as habituais cando nos encontramos cos datos en bruto, e despois co que serían a análise previa. Estas dúas partes de preparación e limpeza e análise previa non se van preguntar no examen. A información que debedes coñecer se queredes traballar con datos, pero non vai entrar directamente no examen. O que si vos será útil é para realizar os traballos desta materia. Tendes dos traballos de 1,5 punto cada un, no que teredes que analizar datos e coñecer estas operacións que se poden facer, axudaravos a realizaros. Entón, preparación e limpeza dos datos. Os datos poden vir de moitas maneiras. Poden faltar datos, poden non ser as variables exactas que buscamos, poden ter variables de máis, etc, etc. Entón é necesario tratalos e transformalos para que den lugar a algo que sí podemos analizar. Transformamos os datos en bruto en datos que sí podemos analizar. Entonces, varios dos pasos varias das operacións que se poden facer con esos datos son estas que aparecen aquí. Primeira delas, tabulación. Que é tabulación? Tabulación é o que podes dicir que é conseguir o que en inglés chaman tidy data, ter datos arranxados, datos organizados. Os datos poden vir de moitas formas con estructuras variadas, pero ter datos arranxados, tidy data, significa que temos os datos organizados con unha variable por columna. Un individuo, os datos dun individuo en cada fila, en cada celda, un dato que se corresponde a un dato dun individuo para unha variable determinada. Hai que conseguir transformarlos a esta estructura. Ademais, dentro do posible, colocar xa as variables que nos interesan. Dentro desta operación, o habitual é que collamos os nomes que traen as variables e poñamos nomes máis identificables, máis manexables e máis útiles para a análise, porque os nomes poden non identificar claramente o que necesitamos ou que son as variables, ou ser demasiado largos e ser pouco manexables. Entón, primeiro paso, tabular, significa transformar os datos de forma que cada variable sea unha columna, cada individuo unha fila e cada dato unha celda, para un individuo e unha variable. Cando temos os datos así organizados, temos que mirar se os necesitamos todos. Podemos manter unha base de datos cos nosos datos, pero cada análise en particular seleccionar solo unha parte deles. Eso é o que se chama filtrar. E hai en dos sentidos. Filtro horizontal, pois filtro horizontal é seleccionar un grupo de individuos. En vez de escolleros todos, teño todas as variables. Neste caso, estos son datos da EPA ou de X prospectos familiares, non recordo cal en particular, pero un filtro horizontal significa que collo todos os individuos que teñen a variable ocupación igual a 1. Neste caso era que estaban ocupados, ou perdón, que non estaban ocupados. Eso redúcese a 2. Isto é un filtro horizontal. Filtrar, seleccionar os datos por filas, quedarse solo con unha parte dos individuos. Filtro vertical, seleccionar por variables, quedarse solo cunha parte das variables. Podense combinar os dous. Isto é filtrar, seleccionar solo aqueles grupos de datos que nos interesen por algunhas características determinadas. Outra operación que podemos necesitar que as nosas variables é transformalas, cambiar de alguna forma os seus valores. Empezo con algunhas transformacións que se poden facer cas variables cualitativas. Por exemplo, estado civil. Na tabla de datos que vos estou mostrando, estado civil aparece numéricamente 1, 2, 3. Queda máis claro se lle poño o que significan. Por exemplo, 2 é casado, 1 é solteiro e 3 é divorciado.
Entonces, isto é recodificar os datos. Se teño unha variable cualitativa que toma valores 1, 2 e 3 e interésame máis poñelos desta forma, porque me aclara mellor cando faga a análise. Outra posibilidade é ordenar os datos, poñelos sen ordenalos según algún criterio. Aquí ordenei os datos polo nivel de estudos. É unha variable cualitativa, pero ordinal. Ten sentido ordenalos sen estudios, secundaria nivel 1, nivel 2, universitario. Estes 5 datos aparecen ordenados. E tamén outra operación habitual dentro das variables cualitativas. Bueno, no caso de que cando se poden. Recodificar. Crear variables novas a partir de variables antiguas. Por exemplo, estado civil e podo querer resumilo en solo 2 resultados posibles, con parella sen parella, casado, solteiro, parella de feito, viudo. Pasan a ser con parella, sen parella, con parella, sen parella. Estou recodificando os datos, transformando os valores dunha variable, transformando unha variable cualitativa noutra variable diferente. Simplemente, neste caso, agrupando os valores, pero pode ser tamén, podo combinar, por exemplo, varias variables cualitativas. Isto é recodificar tamén, igual que fixen ao principio. Transformacións tamén se poden facer con variables cuantitativas. Na maior parte dos casos son simples operacións matemáticas. Se teño unha variable x e podo construir unha variable y nova, multiplicando por unha cantidade e sumándolle outra, ou facer un cambio de escala, un cambio de orixe, ou combinar varias variables para construir unha nova, pequena función cuadrática, cúbica, polinómica, etc. A única que é un pouco particular das que se aplica as variables cuantitativas é que se denomina discretizar. Iso significa coller unha variable continua e transformala nunha variable discreta ou nunha variable cualitativa. Temos ou simplemente transformala en intervalos. Cando en primeiro víades unha variable transformada en intervalos, viña sendo como unha variable continua que fora discretizada. É unha forma de simplificar os valores dunha variable. Veremos tamén cando fagamos o exemplo. Outro tipo de operación é o que se chama agregación. É crear variables novas agregando resultados. Imaginade, por exemplo, que eu teño unha mostra de individuos con diferentes variables. Entón, con diferentes variables e diferentes valores para cada un deles. E podo, por exemplo, crear unha variable nova. Teño nivel de estudios, teño varios valores para ese nivel de estudios, pois creo unha variable nova que é ingreso medio para cada nivel de estudios. Calcularía de todos os individuos que teñen nivel 2 o seu ingreso medio. Estou creando variables novas. Podes facer, por exemplo, se teño datos da EPA, de individuos que están no paro ou non, ou de nivel de ingresos de individuos, e podo coller e transformar eses ingresos de individuos en ingresos medios provinciais. Iso é unha agregación de datos. Estou creando novas variables para menos individuos. Deixan de ser persoas, pasan a ser provincias. Estou agregando os seus resultados. Poñería, por exemplo, ingreso medio e ingreso mediano para cada provincia. Pero agrupo un conxunto de individuos que están todos na mesma provincia e resumo o seu resultado para crear a nova variable. Iso é a operación de agregar datos. Outra operación común: fusionar, unir diferentes táboas de datos.
E por outro, isto é un caso típico, ou un exemplo típico. E teño datos de que ser os votos familiares. Ten un ficheiro de membros e un ficheiro de fogares. Os membros son as persoas que viven en todos os fogares da mostra. Trae variables como os seus ingresos, a súa ocupación, o seu sexo, o número, pero, por exemplo, non trae unha variable que sea o tipo de municipio no que vive, o tamaño, ou a súa comunidade autónoma. Entón, iso pode estar interesado en ter un ficheiro de datos de membros nos que se incluía tamén o valor da comunidade autónoma que lle corresponde. Entón, eu podo fusionar esas dúas tabuas, eses dous grupos de datos diferentes, e crear unha tabua nova que inclui a información que tiña para os fogares dentro do ficheiro de membros. Como se fai? Cal é a idea? Ben, dentro do ficheiro de membros hai unha variable que se chama número, que indica o número de fogar ao que pertence cada un destes individuos. Por exemplo, estes dous últimos viven no mesmo fogar, a número 4025, e todos os demais están en fogares separados. Cando eu fusiono estas dúas tabuas, os valores do fogar 4025 pasan para estes dous individuos. Os dous teñen tamaño municipio 4 e comunidade autónoma País Vasco. Os demais non necesitan facer esta fusión. Pero isto sí é unha forma de unir diferentes tabuas de datos. Outras posibilidades, pois tabuas cos mesmos individuos, pero con variables diferentes que se poden unir. Son os mesmos individuos, pero con un maior número de variables. E ao revés, o mesmo número de variables, teño dos grupos de datos con distintos individuos, podo fusionalos tamén, crear as mesmas variables, pero con un tamaño maior, con máis individuos. Finalmente, outra operación que se pode facer é eliminar os sesgos que teñan os datos. Por exemplo, hai que analizar se a enquisa foi ben feita, porque poden haber distintos tipos de sesgo cara en diferentes direccións, según o entrevistador, según como foi feita, que non estaban feita, etc. Hai que analizar se pode haber este tipo de problemas, se pode haber desviacións do comportamento estándar cara a uns lados ou outros. Pasou cando se estaba iniciando o tempo das enquisas, se só facías enquisa telefónica ibas ter un sesgo, porque só tiñan teléfono un grupo pequeno da poboación, habitualmente con máis ingresos. Entón, eso implicaba que as respostas iban a estar relacionadas co nivel de ingresos que tiñan as persoas. Non aparecían na enquisa persoas con menos ingresos, por lo tanto había un erro de sesgo. Eso é a idea. Despois, poden faltar datos. No ficheiro de membros, na que se pos os votos familiares, nos datos de ingresos hai moitos datos que faltan, porque non é obligatorio contestalos. Entón, que se fai con eles? Podemos prescindir deles en algúns casos, pero prescindilos significa quedarse sen información, que ás veces é escasa e ás veces é útil. Outra posibilidade é o que se chama imputación, darlle uns valores que supoñemos correctos. Ás veces é simplemente colocar a media aritmética da variable no dato que falta. Ás veces pode facer unha regresión co resto das variables e ver que valor predí e colocar eso como dato faltante no lugar do dato que falta, e así distintos tipos de técnicas que buscan cal debería ser o dato aproximado en función do resto dos datos si coñecidos do individuo e fan a imputación. Finalmente, datos atípicos, valores que quizás sean erróneos, que se apartan moito do que é corriente no conxunto dos datos, digamos que chaman a atención. Entonces hai que mirar se esos datos atípicos poden ser correctos ou non. Se deducimos que non son correctos, pois unha posibilidade, o ideal sería volver a recolleros, ir ao lugar onde os conseguimos e correxilos aí.
senón pasa a ser un problema parecido de datos faltantes, e hai que decidir que se fai con eles, se lle fai unha imputación ou se asumimos que traballamos con eles así, a pesar dos inconvenientes que nos poden dar. Entón, con isto temos xa as diferentes operacións básicas que se fan cando se están preparando os datos: tabular, conseguir datos organizados; filtrar, conseguir só os datos que imos usar, xa sea un grupo de individuos ou un grupo de variables menor; transformalos para obter novas variables máis acaídas ao que estamos buscando; agregalos, coller, agrupar datos de individuos para nunha entidade maior, por exemplo, ingresos de individuos e ingresos medios provinciais; fusionar distintas tablas de datos; e análise de sesgos e de datos que poden faltar ou ser atípicos.